10 persoas, 10 lugares, 10 historias, dous camiños. O da vida e o da prata. Dende a Canda a Santiago de Compostela. El tiempo del desengaño salieron a caminar. Igual xa non o sei. El tiempo del desengaño. Xa non sei como era. Era un refrán xeitoso, pero xa non o sei. O camiño da miña vida. Mira, eu nací e foi o ano que estallou a guerra. 3 anos de guerra e despois hasta o ano 40, que ainda no ano 40 fusilaron moita xente. Solo sabían matar e a fusilar e fames e miserias e roubos nos pueblos en todos os lados, fillo. Tiña eu 5 semanas cando levaron o meu pai á guerra, en paz estea. Pois fíjate como quedaría a miña mai con dúas fillas. Unha de ano e 9 meses e outra de 5 semanas. Mira como quedaría la sola. Vale que tiña as familias en Portugal. E durante a guerra estuvemos sempre en Portugal, hasta que se acabou a guerra. Cando se acabou a guerra, pois o meu pai volveu para aquí e trouxonos a nos e a miña mai. Mira que a xente pasou moita fame, fillo, moita, que non tiñan un cachiño de pan para levar á boca. E aquí o que sembrabas era o centeo para comer, e 4 patatas cebábalo o porquiño, puñas unhas berzas nun huerto, e daquilo te alimentabas e daquilo vivías, que non había diñeiro para comprar nada, nin onde comprar. E tiñas unhas ovelliñas e cando te facía falta un cordeiriño, en vez de vendelo, matábalo. E se non te facía falta, vendíalo para pagar os impuestos e a contribución e as cousas todas, que non había donde viñera. Eran unhas vidas moi duras e moi esclavas, fillo, moi duras e moi esclavas. Mandábante encerrar en casa aí, non sei se era ás 9, ás 10 da noite o toque de queda, que non collesen a naide pola calle. O collían e igual o fusilaban. Non penses que é como que era. Moita xente marchou para Francia, outra marchou para Suiza, outra marchou para Alemania, eu tamén fui para Alemania, eu e o meu home. Porque aquí non había vida, nin había traballos, nin había nada. Despois deron en marcharse para a capital, porque había traballos en Barcelona, había traballos en Madrid, e a xente foise marchando para onde os había. Outros foron para Ourense, outros foron para Vigo, según. Medio mundo anda arrastrado para manter outro medio que vive sentado. Agora vivimos a lo grande. E eu contolle moitas cousas aos meus netos e dícenme: "Bueno, abuela, bueno, eso eran outros tempos". Eran, Dios queira que non volvan. Home, que non volvan aqueles tempos, porque marcha! Marcha dai! Que sempre me olvido. Cando empezo a andar como o bastón é parte das miñas pernas, é cando me acordo, cando me fai falta. Este é o Camiño de Santiago. O ano pasado, hai 2 anos ou iso, viña unha muller sola, nova, e estuvo falando comigo e dixenlle: "Pero mujer, tú sola por esos caminos, si te pasa algo". "Bueno, yo llevo el móvil conmigo. Y además, mire, señora, le voy a decir una cosa. Si usted sale de casa y dice: 'Voy a hacer esta ruta o esto, que a mí no me va a pasar nada', dice, 'nada le pasa. Pero si usted sale de casa y dice: 'Ay, lo que me pasarán esos caminos, ay, si me cogen lo que me harán', entonces es cuando le pasa". Era alemana. Escoitarte polas rúas do Pereiro en plena Vía da Prata fíxome empatizar coa crúa realidade que pasastes durante a Guerra Civil. Tanto sufristes que loitastes día e noite para que no noso camiño non houbese esas penurias. Creo que os teus netos non van volver dicir: "Veña, avoa, eses eran outros tempos", porque nós tamén lle sabemos contar aos nosos netos e ás nosas netas as batallas dunha guerra vírica. El tiempo y el desengaño son dos amigos leales. Despiertan al que se duerme y enseñan al que no sabe. Que pasa? Que en tempos puñamos un bozo ás vacas no fuciño, porque íbamos a arar e comían na finca do veciño e non se podían deixar comer. E agora temos que levar os humanos. O bozo que antes levaban as vacas, temos que levarnos agora. Con caxato ou sen caxato, Xita, ti vas a outra velocidade. A velocidade dos que sufriron pero non gardan rancor. A velocidade dun sorriso que dá vida. A velocidade do silencio que di máis que milleiros de palabras. Ai, Xita, Xita. Graciñas por me faceres lembrala que durante moitos anos foi a miña Xita. A miña avoa Carmen, a quen eu tamén lle dicía: "Avoa, eses eran outros tempos". Quérote ben, deica logo.